Hoxe veño falar un pouco do concurso de adultos ou concurso de adultas, como prefira chamarlle. Que, bueno, ten moitas similitudes co concurso xeral de traslados, pero tamén ten as súas diferenzas. Entón, bueno, tamén vou ir dicindo así algunha cousa como introducción e despois xa paso a facervos unha simulación de como se participaría, vale? Bueno, espero que haxa alguén no chat. Xa sei que o concurso de adultos non é que teña moita participación, pero espero que polo menos alguén me poida dar as boas noites para saber que non estou aquí falando só. Malo será. Entón, nada, primeiro, antes de nada, vou comentar así unhas cousas sobre o concurso, por se non o sabedes. Ou, bueno, primeiro que pode participar funcionariado en prácticas. Hola, Gonzalo, grazas por saudar, así xa non me sinto tan só. Iso, pode participar funcionariado en prácticas. Iso sí, ten en conta que se sodes funcionarios ou funcionarias en prácticas e participades neste concurso de adultos que é voluntario, pois ides facelo tamén con 0 puntos, vale, como no CXT. Despois, en canto a baremo, é certo que para optar a estas prazas do CXT de adultos hai que ter bastante puntuación, non vos vou engañar, son prazas bastante solicitadas, pero, bueno, ten de bon que as prazas xa se ven na propia convocatoria. Despois ensino vos as prazas que saen a concurso. Falando de prazas a concurso, que saibades que están en proceso as vacantes do CXT da miña provincia, de Lugo, así que como moito mañá teredelas na web do sindicato no que traballo, dispoñibles para consultar. As do CXT, Ahora volvo de adultos. O das prazas que vos comentaba, se queredes ensino vos onde ven isto das prazas. Boas noites, lunático. Mirade, o das prazas, se ides aquí á miña páxina web, profesoradogalicia.com, onde, por certo, hai moita cousa nova, deseño totalmente novo, recursos e ferramentas novos, como este copia códigos, catálogo, vai haber unha calculadora de salario, etcétera, etcétera. Pero, bueno, aquí xa podedes trebellar vos cando que irades. Iso sí, agora hai que registrarse, vale? É gratuito, por suposto, pero debedes registraros para poder acceder a maioría dos recursos que son feitos por min, vale? Entón, se queredes ver as vacantes que saen no concurso de adultos, como vedes, se ides por exemplo, a legislación, pídevos que vos registredes ou que iniciades sesión. Eu, como xa estou registrado, pois vou iniciar sesión. Vos, se non estades por registrados, vos xa podes ver tamén o campo de legislación como sempre, vale? Entón, aquí na sección de legislación, como vos dicía, se queredes ver as vacantes que saen neste concurso de adultos, ides aquí, legislación, e aquí buscades mobilidade, e aquí buscades concurso de traslados, concurso de adultos, e aquí na propia orde, no anexo, se non me equivoco, 2, buscades o anexo 2 hasta que atopedes o propio anexo 2 de vacantes, e como vedes xa podedes consultar directamente as vacantes que saen no concurso de adultos e de adultas, vale? Baremo, xa que está aquí, a ver, o baremo é igual que o do CXT. A única diferenza que ten é que ten un apartado final que é o número 7, onde contan cursos relacionados coa educación de adultos e impartir ensinanza en centros específicos de adultos. Non valen IES con adultos, vale? Centros específicos de adultos como San Clemente, etcétera, etcétera. Entón, isto que vedes aquí, digamos que é o que, en canto a baremo, pois diferencia o concurso xeral de traslados pois deste concurso de adultos, vale? Máis cousas en canto aos méritos. Se xa actualizastes os méritos no prazo do CXT, na aplicación de datos persoais, abrindo unha nova instancia, etcétera, etcétera, non tedes que volver a facer agora, que é outra pregunta que tamén vin por aí que facíades moito. Xa vos queda o do concurso de traslados, vale? Non fai falta actualizar de nova. E despois nada, eu penso que podo ir xa a facer directamente unha simulación aquí de participación. A páxina web de participación do concurso de adultos pois é a mesma que a do CXT, é dicir, edu.xunta.gal estou escribindo aquí, /CXT. Vale. E
como digo, a mesma páxina, vale? Como a sempre, pois hai que registrarse. Podedes usar, pois, chave 365, certificado digital, usuario de educación. Eu, como a sempre, uso a chave 365, que é o que me parece máis sinxelo. O DNI electrónico tamén, pero bueno. E nada, xa vedes que estamos registrados. Para participar, exactamente igual que no CXT, os mesmos pasos. Ir aquí a participación, seleccionar, fixadevos que están aquí abaixo. Estos señores da Consellería podían poñelo vostedes aquí arriba, que era máis sinxelo, pero teñeno aquí abaixo. Entón nada, adultos secundaria, adultos primaria. Eu, pois como son de secundaria, pois doulle adultos secundaria. En primaria, pois vai ser igual. Aquí outra vez escolledes o voso corpo e eu vou abrir unha instancia baleira. Aquí podedes copiar a instancia, a última que teñades validado. Eu, por exemplo, teño xa presentado esta. Se quixera copiar esta, pois doulle aquí e creo unha copia da que xa presentei, vale? No meu caso, pois volvo a facela toda desde cero porque vexades. E nada, é darlle aquí en crear e xa estamos na solicitude de participación no concurso de adultos. Como vedes, é bastante máis sinxela que o concurso xeral de traslados, é dicir, aquí non aparece, lóxicamente, o apartado de participación forzosa. Espero que xa entendades por qué, porque a participación forzosa só aparece no concurso de traslados porque aí hai xente que participa forzosamente, por exemplo, alguén que teña destino provisionais, funcionarios en prácticas, etc. Pero neste caso non hai participación forzosa porque o concurso de adultos ou de adultas é voluntario para todo o mundo que participa nel, vale? É voluntario para todos e todas. A ver, non dou atopado aquí unha cousa, aquí está, vale. Vale, hombre, Lois, canto tempo, efectivamente. Hai moito que non sei de ti, que é da túa vida. Bueno, entón xa digo, hai bastante menos pestanas que no concurso xeral de traslados, vale? E xa vos digo que por iso tamén a participación no concurso de adultos pois bastante máis sinxeliña tamén, vale? Entón xa digo, aquí aparecen os vosos datos persoais, como vedes, como a sempre. Aquí des ter que seleccionar, se vos pasa como a mí, se xa non vos aparece marcado, que o habitual é que aparece marcado, pero se non vos aparece, seleccionades o voso colectivo de participación, vale? Pode ser en prácticas, provisional, que xa teñades destino definitivo, ou que como a min, que sexades excedentes voluntarios no corpo de secundaria, que é o meu caso, vale? Entón nada, guardamos e continuamos coa modalidade de participación seleccionada e aquí temos que seleccionar a nosa especialidade, a especialidade polo que imos participar no concurso de adultos, no meu caso, lingua e literatura galega. Guardamos e continuamos. Aquí vou dicir o mesmo que digo no CXT, dereitos preferente a centro, dereito preferente a localidade, teno que cubrir moi pouca xente, se no CXT paso disto rapidísimo porque sempre digo é moi probable que haxa pouca xente que estea suprimida e desprazada vendo este vídeo, polo tanto non me vou parar aquí e nos sindicatos xa vos lo explican. Pois aquí é peor aínda porque aquí este directo son consciente do que vai de que ides estalo vendo bastante menos xente aínda que da que ve o concurso xeral de traslados porque é moita menos xente que participa no concurso de adultos, entón menos me vou parar nestes dous apartados que lle afectan, xa digo, a suprimidos, desprazados, suprimidas, desprazadas, vale? Entón nada, saltamos xa directamente ás peticións, vale? Como vos dicía, hai un anaco na web, na miña web, profesoradogalicia.com, hai novas seccións, vale? E unha novas desas seccións a mí vaime ser agora moi útil porque no concurso de adultos, como vos dixen antes, se lembrades na orde, vale? Esta é a orde que convoca o concurso de adultos. Aquí na orde, no anexo 2, aparecían as vacantes, vale? Entón, eu como son de Lugo, teño destino xa na Escola Oficial de Idiomas de Lugo, e vexo que hai vacantes, por exemplo, na EPAPU de Albeiros de Lingua e Literatura Galega, vale? Entón eu vou concursar para esta praza, para unha destas prazas, destas dúas prazas, vale? Entón, na miña web, que podedes usar aquí para axilizar as peticións, igual que ides poder usalo para o próximo CXT, para o próximo CADP tamén, sobre todo, vale? Esta nova sección de copia códigos permítevos copiar directamente o código dun centro, vale? Entón eu, como vos dicía, quero pedir a EPAPU de Lugo, entón se poño directamente EPAPU Lugo, pois quedo tan ben que non o atopa, vale? Entón vou buscar directamente Albeiros, que é o nombre, e por Albeiros vedes que nos aparece, vou volver a ampliar, a ver se poido, non me deixa ampliar. Bueno, aquí aparece neste cadrado, aparece un CEIP Albeiros, 2 EPAPU de Albeiros, entón eu vou pulsar o 2 e darlle aquí a aceptar, e vedes que xa directamente me pon aquí
o código da Papu de Albeiros, que é este, e que podo copiar aquí facilmente. Vale, entón copio o código, aquí díceme que xa está copiado, voume ao CXT, pego, e agora cubro a especialidade que é a miña, e engado ao final, aplico, e xa vedes que xa teño pedida a Papu de Albeiros. Vale, fácil e rápido. Albeiros Power, efectivamente. Se fixen alegacións en datos persoais e hai algún curso certificado entre o CXT e o concurso de adultas, alegas en datos persoais o curso só ou como? Si, terías que facer unha alegación. Vale, está explicado na orde. Quen ten novos méritos perfeccionados entre o CXT, entre que rematou o prazo do CXT e agora, este prazo, pois tedes que facer a actualización de datos persoais, vale? Está explicado, xa vos digo aí na orde, vale? Máis cousas. Unha vez que teñades feitas as vosas peticións, eu lóxicamente só vou facer esta, pois dadeslle a agardar e continuar, vale? Unha vez que lle destes a agardar e continuar, só queda o último paso, que é comprobar a instancia para que vexamos que todo está ben, non hai erros para esta instancia, así que entendo que está perfecta. Entón valido a instancia, vale? Xa vedes que sae a instancia foi validada con éxito, pero non vos olvidades de enviala á sede e de ir aquí á sede electrónica, identificarvos co voso DNI e contrasinal da chave 365 e chegar aquí, vale? Aquí hai unha cousa curiosa, vale? Porque aquí aparece solicitude de actualización e modificación do expediente xunto coa documentación patatí patatán. Isto que vos está dicindo é que achegades aquí a solicitude de actualización de datos persoais xa fixestes como esta persoa que preguntaba antes, vale? Digo que chama a atención porque en teoría aparece un aviso, vou volo ensinar para que vexades que non invento. Na páxina de inicio do CXT aquí aparece un aviso que di: non se permitirá a presentación de documentación complementaria xunto coa solicitude de participación no concurso de traslados específico, que é este de adultos, vale? En cambio aquí danos a entender que se fixemos unha actualización de expediente en datos persoais, que a solicitude, vale, a solicitude que nos xera a sede electrónica cando a facemos, que a chegamos aquí. Eu a chegaría por se acaso, creo que non vai valer para nada, pero bueno, como aquí aparece e non hai instruccións, pois iso. Vos facede como vexades que sodes grandiños e grandiñas. E nada, se non actualizaste o expediente, como a min, porque lembrade, insisto, se xo actualizaste no CXT, agora non tedes que facer nada, non tedes que volver agora aquí a actualizar o expediente, nin facer nada, vale? Entón, se como a min non actualizastes nada, darlle aquí a continuar. Se queredes podedes revisar a vosa solicitude pulsando aquí en ver, dadeslle a firmar e enviar, vai vos chegar unha mensaxe ao voso teléfono. Se o facedes coa chave 365, lóxicamente, que tedes que introducir aquí o código. No meu caso, o código é 966662, moitos seises. Dadeslle a continuar e xa estaría presentada a instancia, vale? Vou vos ensinar tamén, lóxicamente, o baremo, vale? Que aparecía aquí, que o saltei antes adrede, vale? Antes estaba aquí, en validación final, e presentei na xa, vale? Pero vos se queredes ver o voso baremo, pulsades aquí, e aquí vedes todo o que vos puntúa neste concurso de adultos ou adultas. Eu, como vedes, non teño moitos puntos, non creo que me vayan dar a Papu de Albeiros, pero por participar, o importante é participar, e a esperanza é o último que se perde, hai que usar frases feitas para superar estes traumas. Entón, nada, aquí veredes a vosa puntuación, e como vos dicía antes, o apartado específico este, no que eu non vou ter nada, que é o apartado 7, que non existe isto no concurso xeral de traslados, que son cursos específicos de adultos e impartir ensinanzas en centros específicos de adultos e adultas. E bueno, este probablemente sexa o tutorial máis rápido de todos os que fago, porque como xa digo, é un tutorial que se fai baseándose moito no do concurso de traslados, solo que con moitas menos pestanas que cubrir, con moitos menos centros aos que participar. Polo tanto, pois é sinxelo. Pregúntame no chat se o de orientación é similar, e sí, efectivamente, é tal cual o que acabas de ver, só que neste, por exemplo, en canto baremo no apartado 7, pois vai che aparecer, mira, podecho ensinar. Velo aquí, vale? Igual que no concurso de adultos, onde contan pois cousas relacionadas pois específicas de orientación. Penso que teño na miña canle de YouTube, debín facer o ano pasado un tutorial sobre o concurso de orientación. A ver, porque o ano pasado debeume deixar alguén a clave, concurso de adultos Pablo Vila, e eu penso que, ves, este vídeo, poñovolo agora aí no chat,
é do ano pasado, pero vale perfectamente para este ano, vale? Aí falo do de adultos e máis do de orientación.